Bos días, amigas e amigos do canal Bona Bebé. Hoxe vos falo en galego, o galego é o meu idioma, é o idioma de Galicia, que é o meu país. O pasado 28 de maio, hoxe a data é 30 de maio, estamos a luns, pois algúns activistas das marchas da dignidade acudíanos a Lugo, a cidade de Lugo, a recorrer as murallas. E ali dende Vigo partía eu cun bus, bueno, con varios buses e con varios compañeiros da cidade de Vigo. Fomos de varios puntos de Galicia e ao chegar a Lugo me atopei cuns amigos de Viveiro que me fixeron un agasallo moi bonito, diríamos. Un agasallo dos que che fan poucos, que teño ahora na man. Esta árbore en cerámica que é obra, se vos fijades aquí abaixo pon Bona Bebé, que é o alcume, na base, é o alcume o meu alcume, o alcume que utilizo nas redes, o alcume que utilizo no canal de Bona Bebé, e tamén en algúns foros da internet. Bueno, esta gran cousa, este gran obxecto, esta gran figura de barro, expresa unha amizade que se forxa a través da loita pacífica, da loita a pé de calle, non da loita de sofá, nin da loita das redes. É unha loita que leva tempo e seguirá levando tempo, que é unha loita que esta vez vai nas marchas da dignidade. O sábado, como sempre, a xente que fomos as persoas, porque non somos xente, somos persoas que fomos poucas, pero a veces con estes detalles as poucas persoas multiplícanse por 10 ou por 15. E a persoa que ao final sempre me lío, que fixo esta obra, é Alfonso Otero Sito, que a colaboración dunha das súas empregadas, Dolores, que eu creo que o máis liante, entre comillas, foi Pupo, que tamén é un home dun corazón que non lle cabe no peito, e que quiso reconocer a miña laboura, que é unha laboura que igual non necesita reconocimiento, que igual non ten tanto mérito, que igual o ten, pero bueno, tampouco estamos aí. E agradecer a Alfonso Otero, que ten un obradoiro que se chama Regal Xunqueira en Viveiro, agradecer o detalle a ele e a todo o grupo de Viveiro, que só desa leche, que o pasei moi ben, que pasamos unha xornada de loita donde nos emocionamos, donde había persoas, a veces creemos que somos algo e cando nos comparamos con alguén miramos que somos perdonando unha merda. Xente de 80 anos largos, bastantes, algúns con megáfonos, algúns deles ensuciados, quero decir, casi condenados por intentar frenar desahucios, intentar facer unha sociedade mellor. Miraba tamén un neno, un chaval, nunha cadeira de rodas eléctrica, con oxígeno asistido, e pensaba, fijaros, xente que casi non pode, ou fai por poder, ou moito que fai, e outra xente que está nas súas casiñas, como decía Pupo decía no meu Facebook que a veces lle parecía tonto, porque lle parecía eu tonto. Pupo non son tonto, che vou decir, bueno, tampouco vou a ser unha gran mente privilexiada, quen pode decir, non son tonto. Me sinto persoa, me sinto que teño que loitar polos dereitos dos nenos, dos enfermos, dos pensionistas, da xente que se queda sin calle, dos enfermos, volvo a repetir, porque, home, a neno non creo que volva a chegar, a pensionista por edade chegarei, a enfermo por desgracia igual chego, e podo tamén quedar sin casa, podo quedar sin fogar, e podo quedar sin traballo, os meus poden ter un traballo precario, e non queremos iso. Hai xente que se cree moi lista, esos son os listos, Pupo, e non acuden a nadie, e ainda nos chaman parvos ou antisistemas,
o Podemitas, o Rojos, o sabe Dios que. Eses que levan anos, sobre todo os obreiros, eses listos obreiros, votando á dereita, votando a quenes lles están facendo unha vida de escravitude, a quenes están deixando sin sanidade, que lle van a volver a votar, vanlles a volver a votar. E despois se lallan cando teñen que ir á consulta dun médico e non hai cita, ou cando teñen que operarse teñen que esperar anos, igual morrer antes. Ou se non tiran do peto. Así se vai en Galicia. Choramos de que temos unha sanidade tal, e despois lallámonos que tienen os seus aforriños e os gastamos na sanidade privada para non morrer. Pero é así. Volvemos a que os nosos fillos teñan que emigrar, que é moi triste. Estamos vendendo o país a anacos, aos chinos, aos asiáticos, e estamos quedando sin empresas. Xa casi non queda. Que pasa co agro, que é nin Dios quere traballar no campo porque é un chollo de moito traballo, diríanos, que non ten axudas, que nadie se preocupe. Veremos que vamos a comer. Veremos que vamos a comer. Nos preocupamos do diñeiro, nos distraemos no fútbol, por exemplo, como sábado. É moi importante que un equipo gane, un equipo de supermillonarios, nos vai a resolver os problemas cotidianos dos que non teñen casa, dos que non teñen que comer, dos que non teñen traballo, dos de que non teñen cartos para pagar a súa medicación, dos que non teñen que morrer solos na casa porque non hai servicios sociales adecuados. Esos son os problemas que nos vai a resolver o fútbol, a televisión e moitas cousas. Que a xente se ten que mover, seguro. E se vai mover, seguro. E seguro se movería se igual se vais ao WhatsApp, falla o WhatsApp, falla a internet, falla a televisión, se suspende a liga de fútbol. Aí sí que seguramente a xente se vai mover. Porque iso sí que nos dá de comer. Iso sí que soluciona o futuro dos nosos. Iso seguro que nos soluciona a vida. Iso é estar no sofá dándolle a me gusta polo que algúns tontos como eu fan na calle. Pupo. Pandilla de Viveiro, porque seguro que me deixo algún. Vai por todos. O policía secreta, dende aquí, dende Baixo Miño, dende que non son do Baixo Miño, que se non son de Vigo, doemo un pouquiño, Pupo, que me dixeras que son de Goián. Igual lle doi aos de Goián. Non me gusta Goián e non son de Goián, son de Vigo, hasta a morte. Teño ese defecto. E nada máis. Xito, un detallazo. Inda que non son de moito expresar, xo xuro, chegou ao corazón. Un corazón dun galego que ten sangre vermella, sangre rosa, e que vai seguir loitando. E que, como decíades vos, me mirades sempre solo, porque eu quero estar nas manifestacións entre todo o mundo. Ser de todos e non ser de ninguén. Podrá sonar a vir a chaquetas, pero non é. Eu non me encasillo en ningún partido político, me encasillo en ser persoa, en loitar polas persoas, en loitar polos dereitos dos de abaixo, que somos maioría. E nos volveremos a ver, oxalá, para festexar de que estes gobernos do diñeiro, estes gobernos que acaban cos dereitos das persoas, estes gobernos que causan mortes polas súas políticas, xa non existan. E realmente o povo, os de abaixo, gobernémonos para nós e gobernémonos o sentido do corazón, o sentido da humanidade, o sentido de ser persoas. Hasta sempre, amigos de Viveiro. Xa sabedes onde tendes un amigo de por vida. Este que é Bona Bebé Avelino, o policía secreta de Madrid.